Hai uns días falábamos de hórreos con uns amigos e eu comentaba de que as eiras de conxuntos de hórreos, así agrupados todos nun lado, máis singular que atopei é en Vicenzo. Vicenzo é un lugar de un pequeno núcleo da parroquia de Quinsemelo. Nesta eira hai hórreos, pois, como os que podemos atopar en moitísimos sitios. A construción que nós coñecemos de sempre, e tamén había un número importante, hoxe desaparecidos, porque aínda fai un momento me falaba un veciño que xa non se sembra o cereal co que se facía o tellado, eran moi costosos, moi traballosos de facer, e lóxicamente a despoblación fai que desaparecera de todos os lados. Pois este hórreo, co basamento similar a un hórreo convencional, estaba feito de madeira trenzada. Vedes que se trenzaba a madeira, se metían unhas estacas en vertical e logo se trenzaban madeira dela e dentro pois, se guardaba o cereal. Este é unha pena que non se poida ver, pero ten espigas dentro. Moi singular, e ten un tellado pois, parecido ao que encontramos en moitísimos sitios, por exemplo, no Cebreiro ou no Piornedo, pois, que servía para manter seco todo o que había dentro. E o número destes que había era moi considerable. Está bonito, desde este lado se ve. Pouca vida lle queda. A última vez que vin aquí foi fai 11 anos e había varios, xa todos en un estado tal. E desgraciadamente queda este. E me imagino que cando este se vaya, pois perderemos esta riqueza. Eu non sei se como se chama na vosa terra, se teñen algún nome singular. Sei que eu atopei restos deste tipo de hórreos en Ricobanca, en Forcarei, en Cabalar, no Concello da Lama, nalgún sitio máis. Estuven buscando tamén no norte de Portugal, en algún sitio houbo, pero porque había visto nunhas fotos antigas, pero perdéronse todos. Isto é creo que o último, o superviviente de isto. Mirai que falábamos de comer a base. Aquí se ven a base, unhas pezas de madeira donde se metían unhas estacas e logo se trenzaba todo o conxunto como aquel que hai ali. É bonito, recorda as películas de Asterix e Obelix da Ade, cando estábamos pelexando cos romanos. Vale. Mirade que falábamos de que era unha eira que tiña a mezcla de eses elementos, e aquí vedes que hai 1, 2, 3, 4, 5, 6, alá 7, 8, alo menos unha dúcia de este tipo de construcións. Eso, se sabedes de algún sitio máis para ir alá e facerlle fotos e compartilas con vos. Veña, ata logo, vámonos alá.